Hola, boas tardes a todos. Hola. Como veis, a veredes, hoxe o 17 de maio, conmemorase o Día das Letras Galegas. Por respeto a nosa lingua, a lingua galega, vou falar en galego, espero que se me entenda ben. Se hai que fazer alguma aclaración, favor. Como veis, tema que está de Galicia, pouquinho pouco, aprendese de todo. Bueno, como veis, sabedes, a festividade das letras galegas adícase cada ano a un presoído da cultura, da literatura galega falecido. Ten que ter por lo menos 10 anos de morto para adicar as letras, a festividade das letras. Este ano adicouse a Roberto Villar Bolaño. Vou facer unha pequena semblanza do dramaturgo este que, como digo, morreu pois en setembro do ano 2002. Roberto Villar Bolaño naceu en Santiago de Compostela o 31 de xullo de 1950. Faleceu na mesma cidade no ano, como dixen, 2002. Foi un autor, director e actor de teatro galego, pioneiro da dramaturxia profesional en Galicia. E claro, efectivamente, por todo o seu traballo de que seguí este ano 2013, o Día das Letras Galegas. Roberto Villar Bolaño foi empregado de banca e no ano 1974 fundou xunto a que foi a súa primeira muller, Laura Ponte Santamarinas, actriz galega nada en Buenos Aires, fundou, como digo, o grupo de teatro Antroido. Con Antroido acudiu ás mostras de teatro Abrente de Rivadavia nos anos 73 ou 80, onde se deu a coñecer como dramaturgo e escenógrafo co pseudónimo de Julia Brems. Debido a que foi despedido do banco no que traballaba no ano 77, viuse obrigado a converter o grupo Antroido na primeira compañía teatral galega, case que profesional. Tamén foi un dos primeiros directores que participou no teatro institucional, levando ao taboleiro do Centro Dramático Galego no ano 84 a obra da súa autoría Agasallo de Sombras. No ano 2001 representou tamén co Centro Dramático Galego a obra Rosalía, que Ramón Otero Pedrallo tiña escrita no ano 1958. Cultivou a lenda dramática ou audiovisual, realizando guións para a Televisión de Galicia e tamén para a Televisión Española, con traballos como Malos Tratos, Novo de Parviude ou Morosos Varios. Tamén levou a pantalla relatos de grandes escritores galegos do século XX como Ángel Fole, Eduardo Blanco Amor, coas súas obras Cara de Lúa e O Noxo. Participou como actor en películas como Sempre Xonxa ou A Lingua das Bolboretas, en series televisivas como Marías Vivas ou Un Mundo de Historias. En 1991 creou a compañía Teatro do Aquí, que dirixeu hasta o seu pasamento debido a un cancro de pulmón, como dixen antes, na cidade de Compostela, 11 de setembro de 2002. Ele definíase así: eu son un home, un señor maior con sombreiro e bigote, que de xeito absolutamente irresponsável persiste na estúpida teima de vivir por e para unha das profesións hoxe en día máis absurdas do mundo, e sen embargo por iso máis grandiosas. Bueno, aparte de lembrar a Roberto Villar Bolaño, temos que ter en conta que estamos a celebrar tamén o 150 aniversario da publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. Precisamente publicouse un 17 de maio, por eso se instituiu a celebración das letras galegas o 17 de maio. Dito isto, o finalizar o acto igual leo unha poesía de Rosalía, pero farino en conmemoración precisamente deste 150 aniversario da publicación de Cantares Gallegos, pero farino ao final, se vos parece. Agora imos falar do noso oponente, que se chama Paulo Martínez Lema, máis coñecido como Paulo Lema. Paulo nace en Tamil, Begonte, na provincia de Lugo. É licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, da promoción 2000-2005. Está en posesión do Diploma de Estudos Avanzados pola mesma universidade. Realizou a tese de doutoramento escrita co título Achegamento á Toponimia Medieval Galega sobre a documentación do tombo de Tocho Soutos, é titulado en galego pola Escola Oficial de Idiomas. Actualmente
está trabajando na Cátedra de Estudios Galegos da Universidade de Deusto como profesor rector. Ten varios premios en certames variados e ten unha obra que se chama As Crónicas Chairegas, publicada pola Fundación Manuel María no ano 2008. E non vou falar máis del, témolo aquí presente, que diga o que teña que dicir sobre o tema que dixi. Deixo con vos, veña. Moi ben, pois se vos parece, vou andar por aquí de pé, sí. Porque estou sentado, non sei, sinto-me un pouco... Ben, pois nada, antes de moitas grazas a Casa de Galiza, aquí de Santurce, pois, por convidarme a estar hoxe aquí falando con vosco. Vamos a un sitio no que me sinto especialmente a gusto, todo hai que dicilo. Nada, como dicía tamén Milo, a miña exposición vai ser en galego. Vou intentar falar un galego o máis claro e o máis despaciño posible. Como dicía Milo, se hai algo que non entendades ou algo que vos custe un pouco entender, levantade a man e dices, Paulo, repite isto que non entendo. E Paulo colla e repite. Vale. Ben, pois nada, vou falar un montón de Roberto Díaz Bolaño, que é o autor a quen se dedica este ano o Día das Letras Galegas. Digamos que os grandes trazos da súa vida e da súa obra, pois, se os dixo aquí Milo, moi brevemente, e o que vou facer vai ser hinchar un pouco, vale? Profundizar un poquinho en algunhas cousas. Ben, seguramente moitos que estades aquí coñecedes, pois, a Rosalía de Castro, segurísimo. Se queren que cale cabe. Ese es metro. Debe ser un metro, sí. Bueno, pues nada. Ben, coñecedes a Rosalía, coñecedes seguramente a Curros Enrique, Eduardo Pondal, os grandes escritores galegos. Pois seguramente Díaz Bolaño, aínda que un pouco menos coñecido, seguramente hai que metelo nese grupo de grandes autores. E por que digo isto? Porque, como sabedes, se non sabedes, digo eu, que ves estuvo aquí, na literatura galega, o que se fixo moito históricamente foi poesía. Moitísima poesía. Rosalía, por exemplo, era poeta. Fixose bastante narrativa, novela, contos, etc. Pero teatro, bastante pouco. E o pouco teatro que se facía non era precisamente de boa calidade. Cal en todo momento de Díaz Bolaño, pois, que foi seguramente o primeiro autor galego que dedicou toda a súa vida e toda a súa obra únicamente ao teatro. Díaz Bolaño non fixo poesía, non fixo narrativa, fixo únicamente teatro. E seguramente foi o primeiro autor que fixo tal cousa. Entón, solamente por iso xa temos que considerarlo, pues, aí, un pouco no altar. Ben, vou contar un poquinho así cousas da súa vida, aproveitando, vou ir comentando tamén cousas da súa obra. Díaz Bolaño era, como decimos en Galicia, picheleiro. Un picheleiro é unha persoa que nace en Santiago de Compostela. Sabes que os da Coruña son cascarilleiros, non? Pois de logo somos do Nabo, Seica, e os de Compostela son picheleiros. Vale, cada un ten a súa cruz, Díaz Bolaño era picheleiro. Hai cousas peores que ser picheleiro. Nace en Santiago de Compostela, e nace no ano 50. O de que nace no ano 50 é curioso, porque é o mesmo ano no que morre Castelao, que seguramente coñecedes. Do pouco teatro que había antes de Díaz Bolaño, digamos que a única obra así realmente importante era precisamente unha obra de Castelao. Os vellos non deben de enamorarse. Os viejos non deben de enamorarse. Non falades caso do título da obra, é mentira. Os vellos deben enamorarse. Pero Castelao posibe ese título, bueno, por algo se diga. Entón, por eso, que o mesmo ano que morre Castelao, nace Díaz Bolaño, que será o grande autor teatral da Galicia contemporánea. E dicimos que nací en Compostela. Seguro que todos os que estades aquí estivestes en Compostela, e seguramente máis de unha e de dúas veces. E non sei se coñecedes o barrio de Vistalegre, que foi onde naceu Díaz Bolaño. De feito, a rúa na que naceu chamase actualmente Rúa de Díaz Bolaño. Vistalegre era un barrio das aforas de Compostela. Eu sempre digo que Compostela é unha aldea. Unha aldea con unha iglesia un pouco grande que a catedral. Pero é unha aldea. Por Vistalegre é unha aldea nas aforas da aldea. É un barrio de obreiros. Con moita taberna, casas con horta, pisos de estudantes... Ese tipo de ambiente. Entón, como podes imaginar, Díaz Bolaño nace nese ambiente. E cando Díaz Bolaño empeza a traballar, sendo negro, a gañar os seus primeiros pesos, vai traballar en cousas como, por exemplo, un ultramarinos, un taller mecánico, unha axencia de viaxes, no que traballaría un neno obreiro nos anos 50, basicamente. E xa nesta época, cando era neno, cando era pequeno, cando era chiqui, como ven aquí,
empeza a interesarse moito por dúas cousas que van marcar toda a súa vida. Unha delas é o teatro, evidentemente, e outra é o cine, as películas. A Vidal Bolaño encantaba o cine, era todo polo cine. Eu cando fixen a carreira, estudei con un fillo de Vidal Bolaño, de Roy, e ele dicíame que seu pai, o que máis lle gustaba de pequeno, era ir ao cine de barrio, os típicos cines de barrio que había naquela época, a ver películas de indios e vaqueros. Porque nos gustaba a todos cando éramos pequenos. Aí John Wayne ca pistola, os apaches, a dilixencia, este tipo de películas. Xa vos digo, o que nos gustaba a todos cando éramos pequenos, creo. Un pouco máis adiante fose interesado xa por directores, pois, os grandes directores de cine, non? Os clásicos. Un Orson Welles, un John Ford, todos estes. Gustaba tanto cine que con ese pouco diñeiro que iba gañando nos seus primeiros traballos, el quixo matricularse na Escuela Oficial de Cine de Madrid para dedicarse ao cine. Estudar cine e dedicarse ao cine. Con tan mala sorte de que cando ia matricularse, a Escuela de Cine de Madrid colleu e pechou, cerrou. Non é que cerrara, converteuse nunha facultade universitaria. Entón, para entrar, necesitabas estudios superiores. E Vidal Bolaño non tiña estudios superiores. Era un neno, traballador, proletario. Entón, non se pode dedicar ao cine. Podemos dicir que por sorte, porque gracias a que non se pode dedicar ao cine, acabou se dedicando ao teatro. E iso para a literatura galega foi moito mellor, desde logo. Ben, que foi o que pasou? Que no ano 71, aproximadamente, Vidal Bolaño meteuse no equipo Lupa. O equipo Lupa era un destes grupos de teatro aficionado que había na época. Naquela época, en cada localidade de Galicia había un grupo de cineastas aficionados, con cámaras, pois como a que ten aí Raúl, ese tipo de cámaras pequeniñas, facían películas. Películas, pues, a calidade xa podedes imaginar, unha calidade bastante escasa, porque non tiña moitos máis medios. Pero facían cine, non? E gracias a iso empezaron a coñecer como se facía unha película, como se contaba unha historia, con imaxes, todas estas cousas. E había algo año, iso valoulle de moito. No equipo Lupa estivo poucos anos, estivo 3 ou 4 anos, pero foron anos moi intensos, aprendeu moitísimo de como se conta unha historia no cine. E ademais diso, e isto é importante, depois tedes que participar un pouco a este respecto, empezou a coñecer características da cultura popular galega que despois van ter moita influencia no seu teatro, particularmente o entroido. Xa veremos por qué, xa veremos en que sentido. Iso no que se refiro ao cine. No que se refiro ao teatro. Vos imaginados, Santiago de Compostela, como os decía, unha aldea. Se hai aquí alguén de Santiago que nos ofenda. Ser dunha aldea é o mellor que pode pasar na vida. Pero bueno, era un sitio pequeninho. Oferta teatral non había moita. Os poucos espectáculos teatrais que había, había que pagar para poder ir. O sea, non podía existir calquera. Entón, cales eran as obras de teatro que había algo año? Pois vía obras de teatro como, por exemplo, as que se representaban en espazos públicos, en espazos abertos, onde non había que pagar, en definitivo. A Praza da Quintana, todos coñecedes, aunque sexa pola televisión, a Praza da Quintana. Bueno, pois ali había unha compañía, a compañía Eritea, que facía obras de teatro na Praza da Quintana. Obras de teatro, sobre todo, de carácter religioso. E Vidal Bolaño vía esas obras e aprendía desas obras. ¿Sí? Entón, ben, vai pasando o tempo, como comentaba Milo, Vidal Bolaño empezou a traballar nunha oficina bancaria, ali en Compostela, onde nacera, e no ano 74 coñece a Laura Ponte. Eu cando coñecín a Roy, o fillo de Vidal Bolaño, que foi compañero na carreira, como vos dicía, eu non sabía que era fillo de Vidal Bolaño, evidentemente, non o levaba escrito na cara, ni moito menos. E un día falando saiu o tema, ah, pois eu son fillo de Vidal Bolaño, ah, sí, o actor, tal, que miña nai é Laura Ponte. E apresurouse a decir, Laura Ponte é actriz, non a modelo. Porque naquela época, cando eu empecé a estudar, no ano 2000, hai moito tempo xa, había unha modelo galega bastante famosa, que era Laura Ponte tamén. Eu non a coñecía realmente, até que me dixo o Roy que había unha modelo que se chamaba Laura Ponte. Pero bueno, estou falando de actriz, non da modelo, que a iso quere chegar. E con Laura Ponte, que será a súa esposa, a súa parella, pois crea Teatro de Antroido. Ai, al cine, vino. Teatro de Antroido. E aquí empezamos a falar do Antroido. Todo mundo aquí sabe o que é o Antroido, seguramente. Antroido, que ven sento? Carnavales. Carnaval. O carnaval tradicional galego. Chámase allí Entroido, Antroido, Antruido, depende un pouco da zona, como sabéis. Bueno, sabéis que durante o franquismo, todo que fose unha persoa disfrazada pola rúa, non, prohibido, prohibido. Entón, houve moitos lugares de Galiza onde o Entroido prácticamente desapareceu.
prácticamente. Na miña zona, por exemplo, na zona de, bueno, da Terra Chá, zona de Lugo, todas as tradicións que había sobre o entroido desapareceron, non quedou nada. Excepto isto de ir de máscara polas casas, para pedir así, pues, algo de café ou algo de viño, un pouco roscón ou tal. Onde se conservou muitísimo o entroido? Seguramente que o sabedes. Esta zona do sur de Ourense. Xinzo de Limia, Verín, Elazo, fundamentalmente. Aí o entroido estaba vivísimo. En actualidade, esa xente vive para o entroido. Está todo o ano preparando o entroido do ano seguinte. É casi unha enfermedade, por así dicirlo. Ben, e por que chamaron o Teatro do Entroido? Esta compañía teatral. Porque, como os decía, Vidal Bolaño empezou a tomar contacto con esa cultura popular galega. E ele deuse conta dunha cousa. Ora, se queremos crear un teatro nacional, un teatro popular galego, non temos moito donde partir, non temos moitos autores que se dedicasen ao teatro. Non temos un Calderón de la Barca, non temos un Lope de Vega, non temos un Shakespeare, non temos nada disso. Que é o que temos? Temos cousas como o Entroido, o que se chama manifestacións parateatrais. E agora vos explico o que significa iso. Parateatral significa que non é propiamente teatro, pero que ten características que son típicas do teatro. O Entroido é un exemplo moi bom. Eu digo vos Entroido, ou digo vos Carnaval, e vos en que pensades? En disfraces. Noutro lugar dixeronme, no cocido. Vale. É cuestión de preferencias, non? Pero, imagino que pensamos nas máscaras. Eredes vos, e que ten que ver a máscara co teatro? Pois ten todo o que ver. Porque o teatro, cando aparece, aparece en Grecia, hai 2000 e pico anos, xa choveu bastante, e os actores do teatro grego, do teatro clásico, actuaban con máscara todos. E durante moito tempo, nas obras de teatro, os actores saían ao escenario con máscara. Castelao, na hora que vos decía antes, os vellos non deben de enamorarse, e volvo a matizar, enamórense os vellos, que non pasa nada, os actores desa obra aparecían con máscara tamén no escenario. Vale. Entón, digamos que o Entroido tiña unha serie de cousas como esas que conectaban moi ben co teatro. E Teatro Entroido basouse nesas cousas para construir a súa proposta de teatro galego. Sí? Isto por un lado. Por outro lado, unha cousa que igual a nós non nos chamou moita atención, pero que naquela época era bastante novedoso. Que Teatro Entroido foi das primeiras compañías de teatro profesionais. Pois xa, que vivían de representar obras de teatro. Que vivían do teatro. Que vivían do aire, casi. Que era o que pasaba até ese momento? Bueno, pues imaginaros, un grupo de teatro venía aquí a Santurce, ou ia a Baracaldo, ou ia a Portugalete, a representar unha obra. Pues invitado por o ayuntamiento, invitado por unha asociación, por quen fose. Pagábase os actores, pues, a comida e o aloxamento, realmente. Unhas dietas, como diríamos hoxe en día. Que fai Teatro Entroido? Pues mira, non, nós imos de Santurce, representamos a nosa obra de teatro, pero pagádenos pola representación. Es por nós, xa vemos en que metemos os cartos. En comida, en bebida ou no que sexa. Vale, empezan a ser profesionais, nese sentido. En aquela época era algo bastante novedoso. Ben, entón, podes falar de algunhas obras de Teatro Entroido, así as máis importantes, das que máis repercusión tiveron, hai unha que se chamaba Laudamuco, señor de ningures. Laudamuco, señor de ninguna parte, sería a traducción. Que é unha obra que tivo, bueno, tivo varios premios e publicouse xunto con outra obra que se chamaba Ladaíñas por la morte do Meco. Ladaíñas, seguro que son unha ladaíña. Unha ladaíña é unha especie como de canto fúnebre. Se fostes algo enterro na Galicia profunda, ¡ay! Iso é unha ladaíña. Vale. E o Meco, sabemos o que é o Meco? O Meco. Nada. O Meco é un personaxe do Entroido, precisamente, de moitas localidades galegas. Creo que era o Martes de Entroido, collésese, bueno, é un boneco, é un muñeco, non é unha persoa de verdade, porque vou contar a continuación. Collíano e queimaban nunha praza pública. O boneco, non unha persoa. Insisto, somos bravos, pero non tanto. Representando un pouco o final do Entroido, a que empezaba a cuaresma, con todo o que sabedes, pois non se pode comer carne, etc. etc. Vale, entón, que esa obra de Vidal Bolaño se titulase Ladaíñas por la morte do Meco, era outra conexión con ese carnaval, con ese entroido tradicional, sí? Pero ben, Laudamuco, señor de ningures, de que nos fala esa obra? Fálanos dun rei, Laudamuco, que además interpretaba o propio Vidal Bolaño, e unha lástima non poder traer por fotos, porque as fotos de Vidal Bolaño vestido de rei son simpatiquísimas, porque é un rei bastante choqueiro, bastante grotesco, cunha colcha da cama por capa, unha bacenilla en vez de coroa, tal. Conectando, insisto, con todo o tema do Entroido, das máscaras, do carnaval. E ese rei é destronado por unha revolución popular,
Por iso de señor de ningures, non ten nada en que mandar, está destronado. Que é o que pasa? Que o seu criado máis fiel, o seu criado máis incondicional, segue ao seu lado, segue servindo, segue facendo de caso. Entón, é unha obra que nos fala de que? Do poder e da dependencia. ¿No? De como hai persoas, como este criado, que necesitan depender de alguén para que a súa vida teña sentido. Claro, isto que sentido ten? Dademos conta que estamos nos anos 70, todo o momento da transición. Moita conflictividade, moita inestabilidade, e era un tema, o desta obra de teatro, que estaba moi de actualidade. ¿No? A xente podía entender moi ben a que se refería, Vidal Bolaño. Ben, pero además disso, dedicáronse moito a teatro popular. Igual moitos de vós recordades, vamos, que sois galegos, polo menos, cando erades pequenos, que nas feiras, nos mercados, moitas veces había representacións de teatro, con moniqueques, con marionetas. Sí? Bueno, pues, Teatro Antroido tamén facía iso. Tiña un espectáculo que se chamaba Tou por rou tou da lúa e do sol. Que era teatro infantil, teatro para nenos pequenos. Pasa que con isto hai que ter un pouco de cuidado, porque cando falamos de literatura infantil, moitas veces pensamos, ah, literatura infantil, iso é o que lemos nenos. Realmente non é así. Literatura infantil é a que poden ler os adultos e tamén os pequenos. Por que? Porque moitas veces un libro infantil dinos máis cousas a un adulto que a un neno. E con este teatro infantil pasaba o mesmo. Todo por rou tou da lúa e do sol era teatro con marionetas. E que conectaba moito con todo o tema dos contos tradicionais. Por exemplo, aí falábanos de cando a lúa e o sol se cabrearon e deixaron de falarse. Ese tipo de historias. Ou cousas moito máis simpáticas como o día que no inferno houve goteiras. Entón, claro, bueno, eso para o inferno vai a faena, que xa goteiras. Pois que imos ir ao inferno é un consuelo, en certo sentido. Ben, entón, son temas que, xa vos digo, poderían ser pensados para nenos, pero os contidos, os contenidos que se desarrollaban, tamén nos importaban os adultos, en boa medida. Que máis? Outra obra tamén moi simpática era Ruada das papas e do unto. Aquí todo mundo sabe o que é o unto, é o que botamos no inverno, non? Depois hai que sudar no brao. E as papas, todo mundo comeu papas, segurísimo. Eu o primeiro, pero de pequeno non había cousa que me gustase máis que as papas. A Ruada das papas e do unto. Que era a Ruada das papas e do unto? A Ruada das papas e do unto era os actores da compañía, Grupo Antroido, polas rúas de Santiago de Compostela, disfrazados. E entón, que era o día especial, esa obra? Que o público que iba pola rúa, andando, imaxeamos, ir por Santiago, e aparece a compañía, Teatro Antroido, aí, co seu espectáculo. E vos tedes que participar. Vale, o público participaba nese espectáculo. Que iso é algo moi actual. Hoxendía faise moito no teatro, non? Pero naquela época, anos 70, anos 80, era bastante rompedor. E é algo que seguimos no mundo da cultura popular, porque seguides a Xinzo de Limia, onde están os cigarróns, sabe o que son os cigarróns? Esta máscara que leva aí a xostra na man e... Isto. Bueno, pues, agora non tanto, pero ti seguías a Xinzo de Limia hai 30, 40 anos, e te quedabas mirando como un pampo para as máscaras viñan e daban xa de pena. Por que? Pois tens que participar no espectáculo, ¿no? Tens que participar no tema das máscaras. Vale. Agora non tanto, agora vas a Xinzo de Limia e, bueno, os cigarróns están pensados para que ti os vexas, ¿no? Pero non para que participes. Vale. Entón, a Ruada das papas e do unto iba un pouco por esta liña. De feito, non solamente era teatro, tamén era música, ¿no? Porque había un grupo de gaiteiros que ia acompañando os actores. Unha música moi innovadora. E aparte de todo iso, vou ver un pouquinho se nos importa. Está fresquinha, ademais, debe ser do tempo. Ben, ides entendendo todo, vos estou contando? Sí. Más ou menos, sí? Más ou menos. Más ou menos. Bueno, aparte disso, Vidal Bolaño e Teatro Antroido tamén adaptan para o teatro obras de autores coñecidos naquela época. Igual vos soa Méndez Ferrín, algúns polo menos, un escritor galego dos máis importantes, de feito, bueno, foi presidente da Academia ata hai 4 meses. Bueno, Méndez Ferrín tiña un conto que se chamaba Percival. Alguén sabe quen era Percival? O rei Arturo? O rei Arturo, sí, non? Pois Percival era un cabaleiro do rei Arturo, da Tabla Redonda, que todos veríades en películas e en libros. Ben, entón, o conto de Ferrín collía a figura de Percival, pero digamos que atraía
aos tempos modernos, non? E utilizaba esa figura para facer unha crítica ao poder, unha crítica ás injusticias que había naquela época, etc. Entón, Vidal Bolaño colle ese conto e convirteo nunha obra de teatro. E era unha obra de teatro moi original para aquela época, porque, por exemplo, aparece en escena Vidal Bolaño vestido como calquera de nós, unha chaqueta, uns pantalóns, os seus zapatos, escribindo nunha libreta, e na cabeza un casco de guerreiro medieval, de caballero medieval. Aparecían moniqueques, aparecía música, bueno, unha obra moi original. Cal foi o problema? Que Vidal Bolaño respetou todo ese contido social que tiña a obra de Méndez Ferrín, e incluso subrayou, ¿no? Intensificou-na. Entón, a obra de teatro, para ser aquela época, era bastante contestataria, era bastante crítico o poder, levantou bastante polémica. Vale, que era o que pasaba? Isto xa vos lo digo agora, porque vai ser constante en toda a vida de Vidal Bolaño. Vidal Bolaño non se callaba ni ante el Papa. Ele se quería dicir unha cousa, dicía esa cousa. Se quería defender ou se quería criticar unha injusticia, criticaba. Vale? E iso xa veremos que lle trouxo algún problema na súa vida. D'acordo? Ben, pois iso. Teatro Antroido foi, digamos, a primeira compañía de Vidal Bolaño. E estaba un pouco nesta liña, non? Bueno, e chegamos ao ano 84. No ano 84 eu tiña 2 anos, bueno, eran bons tempos, eran tempos mellores, eh? E no ano 84 que pasa? Pois pasa algo moi importante para o teatro galego, que é que se crea o Centro Dramático Galego. Que é o Centro Dramático Galego? É a compañía de teatro pública de Galicia, ¿no? Digamos que está vinculada ou depende da Xunta de Galicia. ¿Sí? Ben, Vidal Bolaño vai estar moi metido neste tema, vai estar moi involucrado. De feito, fixaros, o CDG, o Centro Dramático Galego, a primeira obra que representa é dun autor estranxeiro, ni siquiera era galego, era creo que alemán, ahora non me acordo. Pero a segunda obra que representa xa é unha obra de Vidal Bolaño. Isto que nos indica, que Vidal Bolaño, naquela época, xa era alguén, ¿no? Era unha persoa recoñecida no teatro galego. Ben, e cal foi esa obra que representaron de Vidal Bolaño? Pois unha a que facía mención Milo cando presentaba a conferencia. Agasallo de sombras. Sombras, todo mundo sabe o que é, non? O que temos estes días por todas partes, sombra, por todas partes. Un agasallo, un regalo, vale, regalo de sombras. Ben, de que nos fala Agasallo de sombras? Pois fálanos dunha autora, que tamén está moi de moda, é da que falou moito no comezo deste acto, que é Rosalía de Castro. Rosalía de Castro, que é o que pasa? Rosalía de Castro, desde que morreu, digamos que foi un pouco elevada aos altares, por así dicir. Converteuse unha especie de mito, unha especie de símbolo, ¿no? Era a santiña, como se di. Unha pobre mulleriña, ai Dios mío, o símbolo de todos os males que padecía Galicia. Vale. Vidal Bolaño fala de Rosalía, pero non fala de Rosalía desde esa perspectiva. A él non lle interesa iso. A él interesa a Rosalía de verdad. A Rosalía de carne e hueso, como se di habitualmente. Entón, falamos dunha Rosalía, pois, coas súas contradiccións internas, ¿no? Coas súas conflitos. Fálanos incluso da relación de Rosalía co seu marido, Manuel Murguía. Coñeces Manuel Murguía? Sabes que foi Manuel Murguía? O marido de Rosalía. O marido de Rosalía. Como podes ver polo apelido, Manuel Murguía, a súa familia era por aquí cerca. Era vasco, o de origen vasco. Era de origen vasco, efectivamente. A súa nai era Concha Murguía e Gaña, de Pasaia. E Murguía era o marido de Rosalía de Castro. E Murguía, no século XIX, en Galicia, era el que cortaba el bacalao, por así dicir. Vale, entendemos, é así. Entón, que pasa? Que parece ser que Murguía utilizou un pouco a Rosalía de Castro. Ele sabía que Rosalía escribía moi ben poesía e quixo un pouco utilizada para que escribise os cantares gallegos e unha poesía galega de calidad. Bueno, pois, Vidal Bolaño fala disso na súa obra de teatro. Que era o que pasaba? Que dar esa visión de Rosalía nesta época, nos anos 80, era moi políticamente incorrecto. Entón, como podes imaginar, algo que vos comentaba antes, a Vidal Bolaño que eran lle paus por todas partes, de moros e cristianos, vale? Criticábano desde a Xunta, criticábano desde todas partes. Ata tal punto que, bueno, Vidal Bolaño contestou, ¿no? Replicou, en plan, bueno, vale, toda esta polémica non pasaría se o Centro Dramático Galego non dependese tanto da Xunta. Cal foi a reacción da Xunta? Colleu e vetou a Vidal Bolaño. Dixo, bueno, vale, tú non volves a traballar co Centro Dramático Galego. Así de simple.
Entón, pasarían varios anos ata que Hidalgo Laño volve a colaborar coa Xunta de Galicia, volve a colaborar, volve a colaborar co Centro Dramático Galego. Se me lengua la traba, como decía outro. Se lengua la traba, sí. Vale. Ben, despois desta situación bastante incómoda, bastante desagradable, bastante polémica, Hidalgo Laño escribe un monólogo que titula Capri de Die. Capri de Die, que é un palabra francés que non sei se sabe de lo que significa. Capricho de Dios, sería a traducción. E concretamente é un nome dun tipo de queixo, un tipo de queso. O típico queixo francés, que sabe riquísimo, pero... Vale, vale. Bueno, pues, o título da obra xogaba un pouco con isto, ¿no? Bueno, é unha obra cómica, un monólogo humorístico, entón, sabe ben, é agradable de ver, pero por debaixo vou mandar unha crítica fulminante contra todo o que me parece mal. Vale? Contra os políticos, contra o teatro galego, contra todo. Vale? Entón, además é unha obra interesante porque é a primeira obra, a primeira vez, na que Hidalgo Laño aparece con isto. En público. A ver se me pone un fofinho. Sí, vedes, mira. Con isto. Un nariz de payaso. Espera que a mí lo inmortalizo un momento. Cando había unha mi pregunta, cando a Oreña preguntaba cal foi a primeira vez na que utilizara o nariz de payaso, ele dicía que non recordaba moi ben, pero que lle parecía que fora cando era pequeno e a súa irmá pequena tiña típica rabieta. E entón, para que calara, empezou a facer gracias, empezou a facer bromas cun nariz de payaso. E dixo, a pequena non calou, seguiu chorando. Foi o meu primeiro fracaso como comediante. Vale. O caso é que se buscades fotos de Hidalgo Laño pues, en internet ou na prensa ou onde sexa, ides encontrar que en case todas elas Hidalgo Laño aparece cun sombreiro, o seu ducados colgando, o ducados era irrenunciable, e o nariz de payaso. Vale, acabou sendo unha especie de icono do autor. Sí? Ben, entón iso, con Capri de Die presentabas ante o público cun nariz de payaso, e iso que quere dicir? En plan, bueno, presento ante vos, ou eu teño un nariz moi grande, ou un nariz moi pequeno. Presento ante vos como un bufón. Todos vistes bufóns, bufones, en películas ou en libros. Sabes que o bufón é un personaxe un pouco ambiguo, un pouco ambivalente. Porque sí, o bufón provoca risa. Pero ao mesmo tempo, moitas veces, por debaixo desa risa, este xesto que acabo de facer mano, por debaixo desa risa está metendo unha mensaxe crítica co poder. Vale. Más ou menos sutil, más ou menos subliminal, pero, como decimos en Galicia, o que quere entender que entende. Vale. Entón, iso, Capri de Die, Capricho de Deuses, Antollo de Deuses. Ben, estamos na noite en T5 a todo isto. Depois de todo o que pasara con a Saio de Sombras, Hidalgo Laño quedara bastante escaldado. E digamos que vai deixar o teatro un pouco en segundo plano. Sei que facen no teatro, Tiño o vicio metido no sangue e vinga a facer teatro. Escribe obras de teatro, dirixe obras de teatro de outras persoas. Podes pasar se queres, hai publica. Etcétera, etcétera. Vale. Pero digamos que vai dedicarse sobre todo estes anos, entre o ano 85 e o ano 91-92, dedicarse sobre todo ao audiovisual. Vale. E por qué? Porque no ano 85 temos outro acontecemento moi importante para os galegos, que é que nace a Televisión de Galicia. No ano 85. Hai dous días, como quen dice. Vale. Eu non recordo realmente cando empezou a emitir a Televisión de Galicia. Eu recordo que meus pais poñían sempre a hora da comida a terceira. A terceira. Porque daquela había tres canales nunha televisión. A primeira, a Televisión Española, a segunda, e a terceira, que era a que quedaba, que era a Televisión de Galicia. Vale. Pero o caso que a Televisión de Galicia foi moi importante, porque dadevos conta que era e segue sendo a única canle de televisión que emite toda a súa programación en lingua galega. Programas de cotilleo en galego, partidos de fútbol en galego, telexornal en galego, todo en galego. Vale, excepto publicidade, que é un pouco máis complicado, pero o resto en galego. Entón, claro, ainda recordo, ¿no? Pues, a impresión que tiña a xente naquela época, cando aparecía John Wayne, volvemos aos vaqueiros, aparecía John Wayne diante do Apache, e falaba en galego, e a xente. E o peor non era iso, pero é que o Apache contestaba en galego tamén. Quis era un rostro pálido, non? Parece-nos un pouco unha parvada, pero naquela época a xente chocaba lle moito. Ou bueno, a típica anécdota que seguro que moitos coñecedes, a serie Dallas.
mitiquísima, meu pai grababa todos os capítulos de Dallas. É claro, había unha palabra que se utilizaba moito a nivel popular, pero que se estaba perdendo nos anos 80, que é a palabra bébedo. Bébedo, borracho, sí. Entón había un personaxe que era Suelen, unha señora, e había un momento en que Suelen estaba bastante cargado de whisky, e o marido dicía, estás bébeda, Suelen. Esa frase foi un exitazo, o sea, repetían aos nenos e aos adultos, foi un exitazo. Pedimos hoxe un hit. Ben, por que nos interesa a Televisión de Galicia, aparte destas anécdotas que non me animo moito a conto, pero bueno. Que Televisión de Galicia, alrededor de Televisión de Galicia, empeza a desenvolverse o audiovisual en galego, en lingua galega. Empezan a facerse series en galego, empezan a facerse películas en galego, etc, etc, etc. E de novo, Vidal Bolaño, que recordemos, era un fanático do cine, cantaba o cine, intenta meterse aí un pouco, ¿no? Intenta traballar un pouco nese ámbito. Comentaba Milo antes que no ano 77, a Vidal Bolaño despídeno da entidade bancaria na que traballaba, entón, hai uns anos nos que vive do teatro, como vos dicía. A partir do 85, el vai vivir de traballar con unha productora na televisión. E aí, pois, empeza a tomar contacto co que vos dicía ao principio. Como se fai unha película, no? Como se montan imaxes, etc. Non somente iso, senón que empeza a escribir guións, no? Guiones de películas e de series. Falaba Milo, por exemplo, dun guión que era Novo de Parmuide. Novo de Parmuide. Novo de Parmuide era un telefilme, os típicos telefilmes que poñen na televisión despois de comer. Vale, mentre bota a siesta. Ese tipo de telefilmes. Unha hora aproximada de duración. E baseábase en contos de Álvaro Cunqueiro, que seguramente que abusou, ¿no? Álvaro Cunqueiro. Concretamente dunha obra, das minhas favoritas, que se chama Os Outros Feirantes. Vale. Bueno, pues, fixo un telefilme a partir desa obra. Televisión de Galicia non acabou, finalmente non chegou a rodar ese telefilme, esa teleserie, pero sí que fixo unha serie baseada nos Outros Feirantes. En esa serie aparecía Vidal Bolaño como actor. De feito, bueno, Vidal Bolaño, polo que máis é recordado, é como actor. Apareceu en moitas películas, apareceu en moitas series. Seguro que recordades, moitísimos dos que estades aquí, a serie Mareas Vivas. Mareas Vivas de Porto Sás. Bueno, pues, nesa serie, por exemplo, aparecía Vidal Bolaño. Aparecía en moitas series. En películas, tamén aparecía en moitas películas. Igual vistes Sempre Xonxa. A película Sempre Xonxa. Unha película de Chano Piñeiro, no ano 89, que nos falaba, pois, de como era a vida nunha aldea da zona de Valdeorras, do barco de Valdeorras. Bueno, pois nesa película, que das primeiras películas que se fixeron en galego, en lingua galega, aparecía Vidal Bolaño interpretando o típico maestro de aldea que había naquela, non? De feito, bueno, está moi ben, non, vedes unha imaxe desa película e non parece Vidal Bolaño, porque non ten o típico bigote, está peinado todo para atrás con gomina, aparece o típico mapa que ven nas escolas antigamente, a típica esfera e todo isto. Ou, por exemplo, un pouco máis adiante, aparece nunha película que é La lengua de las mariposas, La lengua das bolboretas, igual vos sona tamén, que está basada nunha obra de Manolo Rivas. Bueno, pues, tamén aparece Vidal Bolaño. Aparece interpretando un papel bastante diferente, o de Sempre Xoxa, porque interpreta o alcalde dunha localidade que é un tipo bastante bruto, bastante salvaxe. Por exemplo, aparece, trátase dunha orquesta que vai tocar a unha localidade. Entón, o alcalde recibe a esa orquesta, eleva os músicos para que durman na súa casa. Entra na casa do alcalde e encontra, destinado, que o chan, o suelo, está cheo de toxo. ¿Toxo? ¿Sí? Non sei como se di en español. Bueno, toxo. Toxo é o toxo. Aroma, dices. Aroma, vale, aroma, exactamente. E polo toxo, corretean os coelhos, os conejos, vale? Entón, algo moi simpático. E xa vos digo, fundamentalmente, nestes anos, dedícase como actor á televisión e ás películas. E, como dicía tamén, a escribir guións ou a escribir textos, a veces a Televisión de Galicia rodaba algún. Que o que pasa? No ano 91, Vidal Bolaño escribe unha obra, unha obra que se chama Saxo Tenor. O saxo, todos sabemos o que é, non? O saxofón. E Saxo Tenor é unha obra moi interesante, porque é unha obra na que vemos perfectamente como Vidal Bolaño se deixou influir polo cine. ¿No? Porque ibas ver esa representación ao teatro e parecía estar vendo unha película. Por como estaba contada a historia, polo tipo de personaxes, que eran moi típicos do cine negro, ese tipo de temas.
E que pasa con esa obra? Pois que esa obra gañou o premio Álvaro Cunqueiro, para que vos falades unha idea. O premio Álvaro Cunqueiro é unha especie de Óscar do teatro en galego. Vale, se recibes ese premio, lo estabas haciendo bien. Entón, a raíz disso, Vidal Bolaño retoma un pouco o seu traballo en teatro. Sí. Además, hai outra cousa. Nesta época, coñece a Belén Quintáns. Ele xa se separara de Laura Ponte, no ano 88, bueno, na cousa non funcionou, como se vi nestes casos. Coñece a Belén Quintáns, e con Belén Quintáns crea a súa segunda compañía de teatro, que se chamaba Teatro do Aquí. A primeira, recordada, era o Teatro Antroido, e vimos por que se chamaba Teatro Antroido. Esta chamase Teatro do Aquí, e ese nome tampouco é casual. Teatro do Aquí, por que? Porque querían que fose un teatro o máis vinculado posible á sociedade galega daquela época. Vale? E entón Vidal Bolaño, no ano 92, empeza unha etapa, vamos, entre o 92 e o 2002, que é cando falece, cando morre, é unha etapa intensísima. Escribe textos, dirixe obras, dedícase un pouco a todo. Non ten parado, como decimos en Galicia. Se os ponemos a falar de todas as obras que escribe nesta época, igual tiñes que estar aquí ata mañá pola tarde, e non é a miña intención. Entón, vou comentar alguna, simplemente, alguna así especialmente curiosa, ou alguna que tivo unha especial repercusión naquela época. ¿No? Con permiso. Sí, bebe. Se fora viño xa non estaba aquí. Ben, por exemplo, unha obra que foi moi, que tivo moito impacto chamábase Días sen Gloria. Días sen Gloria é do ano 92. Se facedes memoria, recordades que o ano 93 foi o primeiro Xacobeo que se celebrou, bueno, que celebrou a Xunta de Galicia, ¿no? Cando empezou o boom do Camiño de Santiago. E Días sen Gloria precisamente falanos do Camiño de Santiago. Pero non se fala do Camiño de Santiago que estamos acostumados a ver na televisión, ou o Camiño de Santiago dos peregrinos que van na actualidade a Compostela. Non. Fanos do Camiño de Santiago na Idade Media. Vale. Podes imaginar como era o Camiño de Santiago naquela época. Era casi casi la jungla. O sea, un peregrino que facía o Camiño de Santiago na época medieval, uff, tú eras o que haces. Había ladróns, había taberneiros que te timaban, había prostitutas, había de todo. Entón, ese Camiño de Santiago é o que aparece en Días en Gloria. Vale. E xa vos digo, un pouco a raíz de todo este boom xacobeo que empeza a ver. Tamén nesta liña está outra obra que é considerada das mellores de Vidal Bolaño, que se chama As Actas Escuras. Las Actas Oscuras, sería a traducción ao castellano. É do ano 94. E digo que é do 94 porque é interesante. De que nos fala As Actas Escuras? Fálanos tamén do Camiño de Santiago, fálanos do tema xacobeo, pero, sendo Vidal Bolaño, evidentemente, dalle a súa visión particular. Está basada nun feito histórico. Contovos, no século XIX, chegan a Compostela uns investigadores que queren averiguar se realmente o que está ali enterrado é Santiago Apóstolo ou quen é. Entón, parece ser que o resultado desas investigacións non foron moi de agrado da Igrexa e ocultaron ese resultado. ¿Sí? Entón, Vidal Bolaño fala diso nesa obra de teatro. Pero claro, no ano 94, co tema xacobeo, o esplendor, estamos outra vez co mesmo, políticamente incorrecto. Entón, a Vidal Bolaño volver o petalo, que era a súa cruz. E esa obra, que é do 94, non se publica en libro ata o 97, e non se representa por primeira vez ata o ano 2010, ata hai dous días. O sea que era unha obra incómoda, nese sentido. Vale? Outra obra tamén ambientada en Compostela é Doentes. Doentes, que en galego significa enfermos. ¿Sí? Aunque na miña zona a palabra doente ten outro significado un pouco máis... Andas doente. Significa outra cousa. Pero bueno, se ides a un dicionario de galego buscades doente, vamos poñer enfermo, que padece unha enfermidade. Doentes, tamén unha obra crítica, porque se basea nun feito histórico bueno, foi bastante vergonzoso. Todos coñecedes, se fostes a Santiago, seguro, o Hostal dos Reis Católicos. Si? ¿Sí? Coñecedes? Sónamos, polo menos. Vale. Onde vamos políticos en chese de marisco. Pois aí. Que pasa? Que o Hostal dos Reis Católicos, a dos anos 50, era un hospital. E no hospital que había? Enfermos. Isto que o réxime franquista decidiu converter ese hospital nun parador turístico, no que é actualmente. Entón, que fixo con eses enfermos? Pois, simple e llanamente, os echou a la calle. Quedaron a la intemperie. Vale.
Entón, a hora de vir al Bolaño, doentes, baséase nas peripecias de dous deses enfermos. Que quedanse fora, quedanse sin ningún sitio onde ir, e empezan a camiñar por Santiago, por este Santiago marxinal, así, clandestino, cheo de personaxes de mala calaña, oscuros. É unha boa palabra, personaxes oscuros. E máis é moi simpático porque un dos personaxes leva un santo. O sea, vamos dous por Santiago adiante cun santo o lombo. E pero desfaite dese santo, non, non, o santo é meu, dá comigo. Moi, moi simpático. Igual vos sona tamén unha obra de Valle Inclán que é Luces de Bohemia. Bueno, pois Doentes é unha especie de homenaxe, a Luces de Bohemia, porque realmente a estrutura é parecida. En Luces de Bohemia, que son Latino de Hispalis, Max Estrella, que andan por Madrid adiante entre prostitutas, ladrones, timadores, etc. Doentes é algo parecido, pero en Santiago de Compostela. Vale. Doentes, que máis? Bueno, despois tamén ten unha obra moi simpática que é un musical, iso que hoxendía está tan de moda, os musicales. Pensamos en Broadway, pensamos en Madrid, igual, pues, un musical que se chama A Ópera de Patacón. ¿Saben lo que é un patacón? Sí. Unha moeda moi valiosa. Sí, terrible. Con dos patacóns xa compramos unha mansión aí en Guecho, por lo menos. Vale, Ópera de Patacón. De para arriba. Realmente, Ópera de Patacón non é de Villar Bolaño. É unha obra dun autor alemán, Bertolt Brecht, que se chamaba A Ópera dos Tres Reás. Todos usastes Reás, seguramente, cando eres pequeno. Bueno, pues, Villar Bolaño colle esa obra, adapta o galego e chama A Ópera de Patacón. E xa vos digo, é un musical. Un musical no que aparecen personaxes, pois iso, de Lampa, como se di vulgarmente. De feito, o protagonista é un asesino. Un asesino, claro. Xa podes imaginar o tipo de argumento que hai. Bueno, máis sobre Rastros, é outra obra moi coñecida, Animaliños, unha obra que se chama Animaliños, que é moi simpática, porque falamos dunha urbanización, a típica urbanización de Guecho ou de para arriba, ¿no? Que de súpeto ves invadida por unha plaga de caracóis. Vale. E aquí en Bilbao non tens problema, porque os caracoles comedos. Pero en Galicia non nos quieren. Os galegos non nos comemos. Entón, evidentemente, a historia desa invasión é unha metáfora, ¿no? E con esa metáfora, Villar Bolaño quere criticar aspectos da vida moderna. Vale. Pero o punto de partida é ese, ¿no? A típica urbanización, de xente rica, de xente acomodada, e de súpeto, toda esa riqueza e toda esa tranquilidade vese alterada por algo tan cotidiano, tan absurdo como caracoles. Bueno, en fin, xa vos digo, poderíamos estar aquí ata mañá. Aparte de obras que escribiu, tamén dirixía obras de outros autores. Solamente vou falar dunha, Rosalía, aproveitando que estamos no ano de Rosalía. Rosalía era unha obra de Otero Pedraia, que era un autor que Villar Bolaño tivo moita influencia. E Villar Bolaño colleu e adaptou esa obra. Vale. A todo isto, falábamos antes de Agasallo de Sombras, a obra Agasallo de Sombras, sobre a figura de Rosalía tamén, e non vos comentei que nesa obra hai dúas Rosalías. A Rosalía nova, a Rosalía joven, que está interpretada por unha actriz que se chama Irina Luaces, e a Rosalía adulta, a Rosalía que xa sabe o que é a vida, a Rosalía desencantada, a Rosalía que está ata aquí de todo, e ese personaxe é interpretado por Dorotea Bárcena. Se vos digo Dorotea Bárcena, igual non vos soa. Se vos digo Stone Age, igual, sí. E se vos digo Amadora, igual tamén. Bueno, a actriz que fai Amadora, facía da Rosalía tamén. Bueno, hai que tocar todos os palos nesta vida, non? Era, en fin, bueno, iso. Villar Bolaño, non sei se comentou Miro, enferma de cancro de pulmón, xa vos dicía, sempre coducados, colgando. Iso acaba pasando a factura. Entón, el cando xa sabía que ia morrer, que non lle quedaba moito tempo, intentou, digamos, poner toda a carne en el asador, como se nos deportes. Facer o máis, a maior actividade posible. Iso explica un pouco que se dedicase a todo, a dirixir, a escribir, etc. El cando morre, acababa de publicar un pequeno monólogo que se titulaba Sen ir máis lonxe, tamén é un título indicativo. Sei que de aquí non vou pasar, así que aquí vos deixo o que vos quería contar. ¿No? E é unha especie de testamento, testamento vital e testamento artístico. ¿No? Fala de cosas que lle pasaron, fala dos problemas que tivo co poder político, etc. etc. Dadevos conta que vos decía que nació no ano 50, el morre no ano 2002, morreu con 52 anos, era novo. A máis agora a xente que chega aos 110 anos, en Galicia polo menos, el morreu sendo novo, foi unha morte... Aquí para allá. Foi unha morte prematura, non? Seguramente se non morrese tan novo,
Hoy en día Vidal Bolaño estaría en Rosalía e Vidal Bolaño, seguramente. Porque, por menos, no quiero teatro galego, se os digo, Vidal Bolaño marca un antes y un después. Pero, en fin, tenemos que lamentar esa perda e, como sabedes, pues, para que se dedique a letras galegas a un autor, ten que levar 10 anos falecido. Vidal Bolaño morreu en 2002, estamos no 2013, pasaron 10 anos e xa ía das letras. Iso tamén é significativo, ¿no? Significa algo, vale. E bueno, pola miña parte non vos dou moito máis a lata. Espero que me entendeses, que vos gustase, que se queres preguntar calquer cousa, pois aquí estamos. Moitas gracias. Muchas gracias a Paulo Lema por esta conferencia tan interesante. Descubrimos pues, un poquillo más o que desconocíamos sobre homenajeado este año, sobre Roberto Vidal Bolaño. Bueno, como decía antes, con el 250 aniversario de la publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, quisiera leer una poesía de la que ten moito de canto a migración, que é a famosa poesía de Dios Ríos e Dios Fontes. Vou ler por enésima vez, probablemente porque moitos de vos xa a teredes escoitado cantidad de veces, se vos parece leo. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde meu criei, hortiña que quero tanto, cigeiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que movo vento, paxariños piadores, casiña do meu contento. Muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas trimbadoras, a igresiña do lugar. Amoriñas das silveiras, que eu llenaba o meu amor, camiñiños antromillo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vi. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga por mar. Deixo, en fin, canto ben quero, quen pudera non a deixar. Mas son pobre e mal pecado, a miña terra né niña, que hasta ayudante prestado a beira por que camiña, o que naceu desdichado. Teño vos pois que deixar, hortiña que tanto amei, ojeiriña do meu lar, arboriños que plantei, fontiña do cabañar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do campo santo, donde meu pai se enterrou, erviñas que viquei tanto, erviña que vos criou. Adiós, Virxe da Asunción, branca como un serafín, levo vos no corazón. Pedidelle a Dios por mí, miña Virxe da Asunción. Xa se oyen lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar. Para mí, ai coitadiño, nunca máis han de tocar. Xa se oyen lonxe, máis lonxe, cada balada é un dolor. Voume sollo sin arrimo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén, queridiña, adiós por sempre, quizáis. Digo che esta adiós chorando dende a beiriña do mar. Non me olvides, queridiña, si morro de soidás, tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. Como sempre, agora vos tenes ganas de botar a partida. Se botades unha mão a colocar todo isto, que vos agradecemos.